Ola, hoxe imos xogar as carreiras de vasos. Tes que ter moita destreza e estar moi atento. Imos ver como se xoga. Hoxe toca xogar a un xogo de auga e, a pesares de que non tes que meterte na auga, vas quedar ben molladiño. O xogo durará un tempo indefinido, normalmente 1 minuto por participante, isto é, se cada equipo ten 5 xogadores, duraría 5 minutos. Para xogar preciso ter posto o bañador, un vaso de plástico ou de cartón por participante, un balde baleiro e outro con auga, obstáculos e roupa de muda. No xogo elimínase a alguén? Non, é un xogo cooperativo. E isto que quere dicir? Pois que todos nos axudamos e sempre gaña o equipo, non unha persoa de forma individual. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de carreiras de vasos. Paso 1. Formamos equipos. Todos os xogadores forman equipos. Poden ser de 5 ou máis xogadores. Paso 2. Colocámonos. Cada equipo fai unha fila, colocándose un detrás do outro, cun vaso na boca suxeito polos dentes. O primeiro ten un caldeiro cheo de auga diante e outro baleiro a uns 10 pasos, con obstáculos diante que terá que pasar por enriba. Paso 3. Comeza o xogo. O primeiro da fila colle a auga do caldeiro co vaso na boca e, tras lograr pasar os obstáculos sen quitar o vaso da boca, debe botar a auga que leve no caldeiro baleiro. Paso 4. Volvemos á ringleira. Cando baleire o vaso, corre ata a fin da ringleira ata que sexa outra vez o primeiro e volva a tocarlle saír. É importante saber que se algún chega co vaso baleiro, non pasa nada. Volve ao final da fila ata que lle toque outra vez. E que durante o percorrido as mans deben ir unidas por detrás das costas. Paso 5. Repetimos. Todos teñen que repetir este proceso unha vez sexan de novo os primeiros da fila. Paso 6. Rematamos. O xogo remata cando o caldeiro baleiro está cheo e reborda auga. Unha última cousiña. O tamaño do caldeiro baleiro debe ser menor ca do caldeiro cheo, xa que coa auga que perden polo camiño a que houbese neste caldeiro non chegaría para encher o baleiro. Que che parece o xogo?
divertido, non? Pois agora tócache asogar. Máis xogos en profearacelis.com. Graciñas.